elefanta. Milo, mañá podíamos pintar a cabana da árbore. De que cor a queres pintar? A cor castaña parece matal. Moi ben, pero ademais temos que facer unhas cadeiras para a terraza e pendurar un bambán do tronco. Que foi ese barullo? Non estou seguro, pero parece un elefante. Un elefante? Vamos mirar a ver. Mira, Milo, atinaches. É unha elefanta. Moi grande é moi bonita. Ola, amigos, non andedes a rosmar porque eu teño vos un oído moi fino. Nós non dixemos nada. Hai un chisco falabades de que iades pintar a cabana. Manda truco, pois é certo que nos oíu. É lógico, con esas cacho orellas. É que sentimos un ruído e viñemos ver que pasaba. Non pasa nada, pero estou preñada e fáltame moi pouco para parir. Non me diga que vai ter un elefantiño agora mesmo. Paréceme que sí, pero non o teño moi claro porque é a miña primeira vez. Nunca tal cousa soñei. Imos ver como nace un bebé elefante. Estou emocionada. Podemos quedar aquí a mirar e axudámoslle no que faga falla. Por min non hai problema, así non estou soa. Non lle importa que lle lo vai a dicir aos meus amigos. Cando saiban que hai un elefante preñada que está para parir, van tolear coa gana de velo. Vai logo, eu non me movo daqui. Quedou con vostede a facerlle compañía. Viva, viva, que ben! Momo, Rita, Alfred, Talalo, tedes que vir ver unha cousa fantástica. Ai, agora non, Olga, que estamos botando unha soneca. Momo, faime caso, vaiche encantar. Ai, que pode ser tan importante? Non vos quero dicir de que vai o conto. Baixade e vide comigo. Ides quedar abraiadas. Olga, están todos a dormir e eu teño un sono que morro, así que como non me conte lo que pasa, dígoche que volvo para a cama. Conto, veña, hai unha elefanta que está para parir. Xa, pois que ben, eu vou para a cama. Unha elefanta? E dis que está para parir? Está para nacer unha criatura. Arriba, espertade, que vai nacer un elefantiño. Pero a ti que che deu, Mumu? Que está para nacer un elefantiño. Apurade, correde. É un acontecemento prodixioso. Hai anos vin como nacía un rinoceronte na selva. Un nacemento é unha cousa impresionante, maravillosa. E onde é, Olga? Xa imos para aló, Rita, ten paciencia. Paciencia. Anda, Olga, dime onde está, que quero ver a elefanta agora mesmo. Está de caladiños. Pero isto é increíble. O elefantiño que naceu é cuspidiño a Milo. Hola, Mumu. E ata sabe como me chamo. Mima. Porque é Milo, o elefantiño aínda non naceu. Non, claro, xa o sabía. É increíble que teña o bebé dentro da barriga. Dentro da barriga? Claro, os bebés están dentro das barrigas das mamás. Oh! Xa o sabía, iso sabe o calquera. Pero unha pregunta. Como fai o bebé para se lle meter dentro da barriga? Oi. A ver, Mumu, ese asunto é máis complicado. A elefanta anda coa cría dentro da barriga dende hai 2 anos. Ai, paréceme que xa está a piques de saír. Vaya, podemos facer algo para axudar? Ide pensando a ver que nome lle poño ao meu fillo. Ai, a mí non se me ocorre ningún. ¡Lucas! Pois poñémoslle Lucas. Xa está saindo. Mirade, véselle a cabeza. Xa está case fora. É enorme! ¡Hala, que bonitiño! Benvido ao mundo, Lucas.
todo, amigas. Pero se non fixemos nada. Durante un parto non hai que facer nada. Hai que deixar que a natureza siga o seu curso e facerlle compañía a nai. E iso fixéstelo moi ben. Espero que veñades moito por aquí para xogarmos con Lucas. Habemos de vir encantados. Nós marchamos xa, para que esteades tranquilos e vos vaiades coñecendo. Sí, vai ser mellor. Ata logo, elefanta! Ata logo, Lucas! Foi unha experiencia bárbara. Nunca vira nada tan prodixioso. Pero sigo sen entender unha cousa. O que non entendes, Mumu? A ver, pequerechiño. Ui.